A Asociación de Comerciantes Zona Berta de Vilagarcía volve a lanzar unha campaña para premiar aos seus clientes. O motivo desta promoción é o Día da Nai. Os compradores que merquen os seus agasallos entre o día de hoxe e o 30 de abril nos comercios adheridos entrarán nun sorteo de 600 euros. É un sorteo que facemos de 600 euros entre todos os tickets de compras feitos, por suposto, para unha nai. Ten que levar o nome da nai e un teléfono. Se depositarán en cada establecemento asociado nunha urna e despois facemos un sorteo. Neste caso, pois bueno, como coincide o domingo 2, pois o facemos o lunes 3. Dende a asociación agradecen a participación dos clientes nestas campañas, iniciativas que favorecen a dinamizar o comercio local. Todas as campañas son importantes porque fan e incitan, digamos, a xente a mercar nos establecementos. E, bueno, sobre todo agora mesmo que a xente está pasando mal, está sendo unha época complicada, pois, por suposto, todas as campañas son moi importantes. Chamamos bueno, pues a participación de todo o mundo, a ter ese pequeno detalle, aínda que non sea moi grande, pero que merquen sempre nos estabelecementos de proximidade, nos nosos establecementos, pois eso, para ter un agasallo ás nais, ás avoas, a xente que para nós é moi importante. Zona Berta tamén quixo homenaxear a todas as nais polos seus traballos durante a pandemia. A asociación creou un cartel no que participan 400 nais. Unha aposta por presentar unha campaña con 400 nais nun cartel que fixemos, bueno, pues que nos pareceu un pouco apropiado, sobre todo para dar as gracias ao traballo que están facendo, que estamos facendo, non, as nais neste caso durante este tempo tan complicado, e agradecer a esas persoas que quixeron participar, pois bueno, neste cartel pois un pouco máis orixinal dos habituais que estamos facendo ata agora. O sorteo terá lugar na sede de Zona Berta o luns 3 de maio ás 20:30 horas. Unha vez rematada a campaña, os comerciantes volverán ver dinamizados os seus negocios cos bonos da Xunta de Galicia e coa terceira edición do Son da Casa de Vilagarcía. Unhas iniciativas que, segundo os comerciantes, funcionan moi ben e son vitais nuns momentos tan complicados.